Bos días a todos amigos dende o meu recuncho de Trevinca. Rubén Pintos Martínez é un escritor que dende o meu punto de vista, dentro da diversidade de temas que con grande sensibilidade regálanos a cotío, destaca como novelista, pois en cada novela ou relato curto que crea, fainos entrar con grande habilidade no mundo no que il quere introducirnos e disfrutar do que este mestre da palabra nos conta en cada caso. Para min, compartir espazo con este persoeiro no grupo cultural Nós, a xente do redor, é unha honra. Hoxe, Rubén regálanos no número 21 da nosa revista un relato delicioso ao que tentarei poñer voz, titulado Contos do meu pai para a miña filla. Contos do meu pai para a miña filla. Corría a principios dos tempos, cando aínda non estaban aclarados os sentimentos, mesmo confundidos coas súas curmáns as emocións. Pois ben, neses tempos, aqueles que decidiron, non me preguntedes por qué, reunirse nunha estación calquera do ano coa san intención de xogar ás quedas. Din as malas linguas que foi precisamente para iso, acocharse e así non poder descubrirse uns aos outros e as unhas ás outras. O certo é que, inda a día de hoxe, nin os máis eruditos na materia póñense de acordo sobre o propósito daquela xuntanza, se é que tal xuntanza existira nunca. O caso é que, de ser certo, as consecuencias derivadas da infantil brincadeira aínda perduran e, se non, lean e escoiten con moita atención. Queridos amigos, continuade ca lectura deste relato que é auténticamente unha xoia. Grazas, Rubén.